No fondo, capítulo 7. O xuicio final. Final non era, que cabía posibilidade de recurso. Salva camiñaba nervioso mentras o seu abogado, Carlos, estaba falando con outro tan tranquilo. Nós chegamos tarde, eu máis ca Sandra. Bueno, vale, Sandra chegou puntual. Eu cheguei a tempo porque o xuicio ía con retraso, que senón... Xa che vale, tía, xa che vale, dixo Salva histérico cando me viu chegar. Total, non sei a que viña tanta presa. A primeira vez que fora a un xuicio ía toda emocionada porque esperaba que fose como nas películas. Abogados agudos, testemunha sorpresa, xiros inesperados. Pero a verdade é que os abogados non pasean pola sala e por riba levan unha capa como a de Harry Potter. En definitiva, o abogado xa lle dixera que non había de que preocuparse. E desde cando nos fiamos dos abogados? Pensei. Para min que o abogado me escoitou, porque dou a volta así de súpeto. Vanme enchironar, estou seguro, dicía Salva dun lado a outro. Sandra tratou de tranquilizalo dándolle unha aperta, pero a el sooulle máis a pésame ca consolo e púxose peor. Sandra sentou e púxose a pensar nas súas cousas. O primeiro que viu de Carlos foron os pés, os zapatos máis ben, castellanos, feitos a man, coiro de primeira categoría, e incluso adiviñou a marca antes de vela na pequena etiqueta que levaban no calcañar, e que eu poñería aquí, pero como non me dan comisión, non a poño. O caso é que Sandra pensou, sen saber quen era nin verlle a cara, que aquel debía ser un home ben interesante, porque con tan bo gusto non podía ser doutro xeito. Cando ergueu a vista, tiñalle un parecido asombroso con Marquitos de Buenacuna, que era o seu ideal de galán naquel momento. En realidade non é que se parecese. É que como estes ricos visten todos igual e ela non estaba feita a tratar con eles... Carlos botaralle o ollo en canto a viu entrar e andábase facendo interesante. Pero Sandra estaba en babia e tivo que dar uns cuantos paseiños e aínda así, ata que se lle plantou diante, non se enterou. A piques estivo de desistir, pero cando lle viu aquela mirada embobada, soubo que pagara a pena o desfile. Salva, afortunadamente, non se percatou de que o seu abogado estaba máis interesado en Sandra que na súa defensa. O xuicio non saiu demasiado ben. O xuiz era un dinosaurio amargado e non entendía os chistes nerviosos de Salva. Ademais, veu Andrés testificar a prol da acusación, dicindo certas cousas sobre as actividades de Salva que ben puido calar. E por riba, botoulle toda a culpa a el. Carlos puidolle preguntar se requería dos servicios de Salva a miúdo, pero era asumir a acusación e moito que lle pesou, Salva quedou bastante mal. Andrés caíume mal, xa des que o vin agardando na entrada. Toda a historia do xuízo viña por unha recuperación destas que facemos. Salva ten moitos contactos, eu vou máis por libre. El gana máis. O caso é que o que tivo que recuperar tiña dous donos e cando un se enterou de que o outro estaba case cas cousas na man, denunciouno por roubo. Este dixo que el non sabía nada, que unha vez comentara o tema con Andrés. Andrés que el era investigador, que non se metía no mar nin que lle pagasen, pero que falasen con Salva, que era moito diso. E pillarono ca mercancía na casa. Eche o que hai, eche o que sabíamos daquela. Cando o xuiz colleu o mazo e dixo, visto para a sentencia. Saímos da sala. Salva non quería. Tiña medo de que o estivese esperando unha parella uniformada. Eu turrei del. Non había ninguén esperando menos mal, porque tanto insistira, que eu xa casi tiña medo de sair tamén. Carlos convidounos a tomar algo para comentar o xuicio. En realidade, pasou todo o tempo tonteando con Sandra, e Salva non facía máis que repetir nomes de sitios que quería visitar e cousas que quería facer. Eu seguíalle a coña ata que dixo: daquela vez mañán comigo facer puenting á torre de control marítimo. Pero este está mal da cabeza de todo. De todo, de todo. Eu puenting. Eu! Eu que son incapaz de tirarme cara atrás ca bombono de oxígeno desde a lancha. Que non! Tiña que lle poñer fin a aqueles desvaríos. El estaba preparado demais, físicamente, quero dicir,
para que non lle pasase nada, fixese as burradas que fixese. O problema non era ese. O problema era que o mesmo lle daba por facer puenting como por ir ensinarlle o cu ao alcalde, e contra do que se poidera pensar, isto último era bastante máis perigoso. E despois vou poñer un anuncio para un casting para modelos de roupa interior, dixo Salva razoando. Era ben capaz. Por distraelo, insistinlle para que me contase dunha boa vez se algún dos seus contactos lle dixera algo sobre se alguén andaba na procura do famoso tesouro da lenda. Nese intre, Carlos deixou o moceo con Sandra e virou a orella cara a nós. Andrés, que estaba na barra falando cun dos abogados que levara o ricacho que denunciara a Salva, tamén dou media volta para escoitar. Nese momento, plantexeime seriamente aprender a falar máis a modo. Tampouco tiña maior importancia, era un tema que sempre chamaba a atención, pero Salva, que tiña infilado a Andrés, decatouse de que era máis que curiosidade. Carlos ou se facía o tonto ou é que o era de vez. Dicía que nunca oíra tal. Salva comezou a contar o que averiguara. Falei co Cucho, un que coñecíamos nós e que por seguridade lle imos chamar así, por seguridade e por coincidencia. E díxome que non sabía nada, que serían as chorradas de algún turista. Fixo unha pausa e doulle un repaso a Andrés co reollo. Pero como sei que non che había parecer abondo, fun onda fresquiña. Outra que coñecíamos nós e que por seguridade lle imos chamar así, por seguridade e por coincidencia. Ela díxome que algo había, que dis que lle dou a presa por algo que vai facer o concello pronto. Volviu facer unha pausa e doulle outro repaso a Andrés co reollo. Algo de urbanismo. Andrés estaba pobre tan estirado e retorcido sobre o círculo da banqueta que volcou e dou posto o pé no chan xusto a tempo para non afuciñar. Salva sorriu con malicia. De urbanismo, dixo Carlos emocionado. O meu sogro. Sandra mirouno violenta, porque eran uns ollos dun verde intenso, que se chegan a ser dúas navallas, queda no sitio.